A xeración ten a sabedoría da aldea. Non lle sirve a dunha Galicia equipo que xoga de maneira coordinada. Os problemas de cada un son os problemas de todos. Deixamos a outros o importe e unha España que atope o seu camiño. Precisamente con ese obxectivo, os candidatos do Partido Popular concorren cun código de responsabilidade económica que nos permita recuperar a confianza dos cidadáns e que, xunto coa austeridade e planificación, inclúe un exercicio esforzado por devolver a estabilidade ás contas públicas. Do mesmo xeito que Galicia é unha das dúas únicas comunidades que pecharon 2009 e 2010 con estabilidade presupuestaria, e do mesmo xeito que Galicia se adiantou a elaboración, sendo a primeira comunidade que o seu goberno aproba o proxecto de lei de disciplina orzamentaria, propoño que tamén os concellos elaboren un plan de saneamento e de equilibrio das contas municipais. Os cidadáns teñen dereito a contar cuns concellos que non vivan por riba das súas posibilidades, senón que elaboren uns presupostos rigurosos e equilibrados tanto na súa elaboración como na súa execución. E vosotros sabedes o mellor que naide que cando ten unha empresa o primeiro que fai é saber que é o que ten mellores condicións e que a mellor eficacia e eficiencia. Pois eso, medios de comunicación, moitas gracias por vosa presencia. Non escapa eu, e é o concello máis endeudado.